empezamos entón o acto. Moitísimas gracias, boas tardes a todos, moitísimas gracias por vir a esta presentación, se ve moito público e moito interese polo libro de Brais de Acordanza. En primeiro lugar, damos os parabéns a Brais por este libro, un libro moi trascendente, sabemos ao longo da presentación porque tamén as gracias por lembrarse do Instituto para a Presentación. Brais é socio noso, alegranos cursanos que un socio conte con nos para presentar este libro. Gracias tamén a outro socio noso, socio de honor, socio honorario do Instituto, Daniel Salgado, por ser o presentador do libro, e gracias tamén a outro socio noso, o Concello de Monterroso, que é socio institucional do Instituto, por cedernos esta sala, e gracias tamén ás funcionarias do Concello por estar tamén pendentes de que funcione todo, e o sonido sobre todo. O Concello é socio institucional xunto co Concello de Palas e o Concello de Llantas, e os institutos, o de Bacharelato de Monterroso e de Llantas. Outra cosa son os socios protectores, que son a empresa Gadis e as dúas empresas de Palas, Granxas, Ginesport e Campo Maior, as Granxas Campo Maior. Dito isto, eu, ainda que o presentador vai a ser Daniel, eu quería dicir algo sobre o libro, porque é un libro moi significativo. Brais aborda as súas vivenzas e as vai estruturando nun eixe que é o deporte, pero que no libro fai unha serie de reflexións importantísimas. É unha narrativa moi flexible e moi amena. É dicir, a lectura é unha lectura fácil, que además que nos invita a que vayamos leendo cada capítulo, pero porque nos fala de cousas que temos moi perto. Eu teño que recoñecer que me desbordou o libro. Non o digo por crítica, o digo por crítica constructiva. Desbordoume porque cando cheguei ao capítulo 4 eu iba lendo os pés de páxina, e os pés de páxina son de unha información que, vamos, enciclopédica. Quedou asombrado como pudise coller tanta información, e ademais é unha investigación realmente do deporte exhaustiva, e é un erro porque unha cousa é consultar un dato e outra cousa é lerte todos os datos, e sobre todo porque hai unha cousa, e o digo así, o recoñezo, nin practico nin sigo deportes terrestres, só sigo os acuáticos. É unha cousa curiosa, bueno, eu realmente aprendín, non é que veña a falar da miña vida, pero ten moito que ver co libro. Eu aprendín a nadar no río Ulla, é dicir, na Tosta de Reboiras, na Pinchorese. Eu tiña 4 ou 5 anos e empecé a nadar, e non parei de nadar, sigo nadando ainda hoxe. De ali pasei ao río Miño, pasei a piscinas e depois pasei ao mar. E ainda hoxe sigo facendo pequenas travesías, é dicir, as que me permita a edade, non vou así tras días, pero fago pequenas travesías nas praias. É certo que echaba a atención porque eu buscando no libro, buscando algún deporte acuático ou náutico, e non atopei, solamente no capítulo 6, non sei se a página 128 faz alusión á natación. É importantísimo eso, porque unha das cousas das que nos fala Brais continuamente é de como un neno do mundo rural accede aos deportes, e como accede un neno do mundo urbano. É dicir, ele nos fala dunha brecha que existiu, xa hoxe xa está moi reducida, esa brecha entre o mundo rural, mundo urbano, mundo da costa e mundo do interior. Como ele nos fala continuamente de como ele accede a certos deportes que había posibilidades de facer, pero tamén outro aspecto que é como os medios de comunicación nos permiten achegarnos aos deportes tamén. Nos fala a televisión, en certos aspectos, bueno, xa veredes no libro, pero que é importante precisamente esa brecha que se vai abrindo, porque é curioso que, por exemplo, lembro nos anos 70, en Lugo, por exemplo,
Houve un deportista que marcou, foi un pioneiro que foi Misioné, que foi, non sei se sería dos primeiros piragüistas olímpicos, pero a mí foi o primeiro ou o segundo, pero dos primeiros, foi 2 veces olímpico, e claro, é explicable porque había auga, realmente había un sitio onde practicar, realmente o río Ulla non daba de sí para ter unha escola de piragüismo, ali sí. Entón, é importante eso, ter non solamente, despois hubo palistas, David Cal, xa foi non sei 6 veces olímpico, pero es que David Cal naceu con outros medios técnicos, con medios económicos diferentes, con medios de comunicación diferentes. Entón, no libro seguimos vendo como influyen os medios de comunicación tamén en achegarnos aos deportes e que deportes. É moi interesante o análise sociolóxico que fai Brais Ames continuamente. Non hai párrafo onde non teñamos ese aspecto sociolóxico do deporte. Hai moitos, bueno, xa Daniel falará, pero hai moitas cousas que ves, algunhas son simpáticas, outras son anécdotas, todo o mundo, pero si hai unha cousa que o que nos enseña o libro é o que nos enseñan todos os deportes, e que o deporte é unha escola da vida. O deporte nos enseña tanto a nivel individual como a nivel colectivo, a nivel social. Ten unha repercusión tanto na persona como no mundo que o rodea. Fala Brais tamén continuamente deso, como o éxito e o fracaso son importantísimos. Non se valoramos o fracaso, porque o fracaso sirve para valorar realmente o esforzo, pero ten tamén unha parte negativa, pode incluso destruir a persoa. En cambio, o fracaso, iso pasa co éxito. O fracaso enséñanos a ser máis fortes, e pasa en todos os ámbitos da vida. É dicir, no mundo empresarial, por exemplo, nos empresarios innovadores, que está tan de moda ese nome, falan de que un empresario con éxito non se considera con éxito total se non tivo fracasos antes. O fracaso sírvenos para acadar o éxito. E é un tema que tamén que toca el continuamente. Bueno, non hai máis que ver agora nos mundiais que leccións nos están dando. Por exemplo, a selección de Cabo Verde está dando unha lección de humildade a seleccións xa máis potentes que quedaron coa boca aberta xa en un par de ocasións. O deporte enséñanos moito, é realmente unha escola da vida. Eu, como non son o que vou falar do libro exactamente, si quería decir que no libro podemos deducir ou apreciar quizás o carácter o que caracteriza a Brais, e non falo do galeguismo, sino da galeguidade. É dicir, todos sabemos de Brais o seu galeguismo, entendido o galeguismo como unha postura política e militante. Eu falo da galeguidade, é dicir, da identidade como galego. Ele realmente amosa un amor pola súa terra, pero tamén ten moitas características que nos definen aos galegos como comunidade. Unha delas é a facilidade que temos, non sei se é xenético ou é a forza de emigrar, de pasar da aldea ao mundo, do mundo á aldea. Podemos facer esa viaxe e volver con gran facilidade. Ou pasar do particular ao universal e do universal ao particular. É dicir, temos esa gran facilidade que non teñen noutros lugares de España. Non si a temos. E ele é o que fai. É dicir, pasar do local a, de repente, características ou esceas do deporte local ao deporte olímpico, é fácil pasar de un a outro porque a esencia é a mesma e é do que nos fala continuamente. Bueno, eu simplemente eu agradezo ademais que citaras a unha persoa que non fixo deporte na Ulloa, pero moi importante no deporte da provincia de Lugo, que é a Juan Varela Porzas, empresario de Milane, tivo máis ou menos seus éxitos, moito éxito empresarial coa empresa Pazo de Milane, pero gracias a él o baloncesto en Lugo é o que é. Gracias a él se fundou, foi o fundador do Obradoiro, de modo que do Breogán, e realmente foi, sin él seguramente non houberan chegado ao que chegaron. Eu simplemente, para rematar, penso que no libro hai o espírito que está no libro é dun rapaz non sei de cantos anos, pero era moi pequeno, así como moi desperto, e un vasino así desperto, cos ollos abertos, mirando todo o redor, que se sentaba naquela terraza de
do farelo, do bar farelo, vendo pasar os coches, inmediatamente dicía de que marca era. E hoxe, xa que estamos aquí todos reunidos, damos por válida a marca Genial, non? Sí. Damos por válida que xa te queda adjudicada a Genial para sempre. Bueno, parabéns, e nada, es que sigas teña moito éxito o libro, a palabra a Daniel. Boa tarde a todas e a todos. Eu vou dicir dúas outras cousiñas sobre o libro e logo voulle facer preguntas a Brais para que el mesmo sexo que nos conte a historia de acordanza ao libro de recordos no deporte. Eu traballo profesionalmente como xornalista, non? Entón, cando me chamou para presentar o libro, pero un libro sobre deporte. Eu levo 30 anos en practicar deporte. E logo pensei, bueno, son xornalista, podo falar en que non saiba moito do tema. Pero o que vai falar vai ser Acordanza, o libro dos recordos no deporte, é, ademais do primeiro libro do amigo Brais Vázquez, un manifesto. Explícome. A principal idea das moitas ideas que circulan polo libro é que, máis alá das imaxes de éxito un pouco absurdo e riqueza un pouco chacanangueira que domina o modo deporte profesional, sobre todo o fútbol, o deporte é, sobre todo, un acto social. E o deporte de base, con aínda menos dúbida, con todo o que iso implica a nivel popular. Acordanza defende esta idea con unha mestura de crónica deportiva xeral ateigada de datos e informacións curiosas e memorias dun neno de aldea, ou dun neno de vila, ese outro debate, que comeza o libro no Mundial de 1994 nos Estados Unidos, que ganara Brasil contra Italia, e que, curiosamente, un dos acontecementos deportivos que eu lembro ben, porque eran os anos do Superdepor. E se non lembro mal, naquel Brasil xogaban Bebeto e Mauro Silva, polo menos, non? E remata como a que din Antonte, a acollida de refugiados de guerra en Monterroso, un dos episodios máis recentes dos que aparecen no libro, e que, como moitas de vos sabedes, ten unha derivada deportiva. Porque o deporte, dicía, non deixa de reproducir, aquí coincido non con Francisco, non deixa de reproducir noutra escala os problemas e as virtudes da nosa forma de sociedade ou de organización social. A competencia como lógica de relacións entre as persoas, pero tamén a solidariedade e a axuda mutua. O individualismo radical, pero tamén a conciencia do colectivo. O brillo dos focos, pero tamén o traballo desinteresado. Sobre todos estes asuntos reflexiona Acordanza, o libro dos recortes no deporte, o tempo que conta unha vida, a dun rapaz que foi neno nos 90 nunha vila do interior de Galicia, adolescente a inicios de século, e universitario no Santiago previo á terrible crise de 2008. Non vos vou presentar a Brais, obviamente, xa o coñecedes. Só direi que Acordanza é tamén unha proba de cargo de que Brais sempre foi unha persoa implicada na comunidade, no deporte de base, como xogador e adestrador, e tamén nas que el define como ingratas tarefas burocráticas, e agora como representante dos seus veciños, concelleiro da Esquerda Nacionalista aquí en Monterroso. E que a súa idea de comunidade, que recolle o libro, atópase moi distante do grupo pechado e excluinte co que algúns intentan identificar esa idea, non esa comunidade. E que a súa implicación social, a súa implicación colectiva é o mellor antídoto posible, a mellor forma de pelexar contra a xenofobia, a desigualdade e a injustiza. Agora empezan as preguntas. Bueno, antes de nada, antes de comenzar o diálogo, simplemente dar todos por vir, porque a veces non é moi común que nunha presentación dun libro a xente se anime a este tipo de actos, non? Pero, agradecervos a todos a vosa presencia. Antes de nada, un pouco por explicar un poquinho o que temos detrás nosa, non? Que vedes que está todo, como dixe Francisco, sobrecargado un pouco, non? Recorda un pouco as acotacións do libro, pero sí que é verdad que é importante porque non hai exposición sin libro e non hai libro sin exposición, non? Porque ao final o que vedes aí detrás é un pouco o germen de todo o que está despois aquí, non? Porque o deporte para min non só son os datos ou as anécdotas ou eses momentos. Eu coincido en que ao final a min o deporte valeume para seguir a miña vida e para escoller un camiño ou escoller outro.
que iso tamén falo no libro, non? De que a nosa vida está cargada de momentos que temos que decidir entre unha cousa ou outra e cando escollemos a outra temos que deixar escapar a unha. Entón, a vida vai un pouco deso e o deporte tamén é iso, porque non sempre se gaña, non sempre se perde, gracias a Dios tamén. Entón, pois, ese tipo de decisións ao final, tanto no deporte como na vida, pois, se no deporte eres capaz de tomalas ben, probablemente na vida tamén, non? Sigo un pouco de adestramento, paradóxicamente, o deporte para a vida, non? O deporte valeume para estudiar xeografía, por exemplo. Solventei bastantes exámenes de xeografía gracias ao deporte. O deporte ensinoume cultura, ensinoume as nosas tradicións. Entón, é importante tamén enfocarlo por aí. Sobre todo o deporte axudoume a coñecer xente. Eu creo que iso é a base de todo, non? A xente, sobre todo altruísta, que compón o deporte rural, máis que o deporte profesional, porque xa non é altruísta, non? Entón, pois nada, quería deixar esa pincelada antes e tamén agradecer, bueno, que está aí sentado Carlos, que a portada quedou espectacular, foi un traballo genial del, entón, pois tamén agradecerlo. E despois, nada, os que o lestes, genial. Os que ainda non o lestes, quizás sí que foi un pelín ambicioso que sempre foi un pouquinho friki dos datos, entonces pois sí que é verdad que está todo bastante machacado, sí que son un pouco enciclopédico neso, porque son un gran defensor do método científico, entonces eu neso son moi cuadriculado, pero bueno, sí que igual quixen ser bastante ambicioso nese aspecto, pero bueno, eu creo que quedou ben. Por lo tanto, nada, cando queiras, pois dispara. Como xorde a idea de escribir o libro? Quer dicir, como das o paso de ser un friki dos deportes ou de estar moi interesado nos deportes a decir, vou escribir 200 páxinas explicando o que supón para mí, para a colectividade que me rodea, o deporte? É un pouco o que xa dixen. Desde que teño 6, 7 anos, que supoño que é un pouco cando empezamos a coller conciencia das cousas, ou eso pensamos, pois sí que sempre tuve na inquietud de apuntar, por exemplo, xogadores, quedarme con resultados de partidos, eso por un lado. Eses datos todos que fun recopilando, despois fun nos xuntando as miñas vivencias. Pois empezando polo deporte escolar, continuando por esas múltiples tarefas que poden facer, non só no fútbol, porque ao final, podémoslo falar despois, pero ao final acabas xogando ao ajedrez, acabas xogando ou ibas a campo a través, quer dizer, ao final, creo que naqueles tempos, nos 90 ou nos 2000, creo que tocábamos, o deporte non era tan homoxéneo como agora, e sí que éramos capaces de, como dicía Francisco, un pouco de ir descubrindo deportes varios, non? Entón, pois eso, acumulabase a todos eses datos que tiña, fun vendo que podía ter un fío conductor con esas vivencias, e é un pouco a idea que tiña. En principio empezou como unha idea privada, non? De ir compoñendo o relato, pero despois, pois, sí que quizás entendín que moita xente se podía sentir identificada con eso, e foi o momento de dar variante. E esa característica tan singular que ten o libro de mesturar, non? Toda esta visión sobre o deporte casi mundial, non? Que dos anos non que ti eras neno, non que eras adolescente, non que eras adulto, coas túas propias memorias de rapaz, dicía antes, de aldea ou de vida, non? Igual ese debate para outro momento, pero como é esa idea, que para mí o que ten máis de singular, non? O que dicía Francisco, de ir do mundo á aldea, da aldea ao mundo, non? Claro, porque eu a miña infancia pasei nunha casa onde non había televisión e non había cuarto de baño. Quer dicir, eso é algo que agora a xente non, ou quizá non é capaz de entender, pero era así. A cousa foi evolucionando, pero
ao final a brecha existía. De feito, un neno do rural nunca podrá ver o deporte como ve un neno dunha cidade, porque un neno dunha cidade ten unha accesibilidade que non temos. Estou falando de fai 30 anos, non? É unha accesibilidade que non tiñamos os da aldea. Entón, para nós o deporte tiñamos bastante idealizado, non? Porque era un pouco a saída e o tempo de lecer que tiñamos. Sempre se di non que na cidade sempre hai máis que facer. Entón, eu creo que é un pouco ese debate. Despois, obviamente, tamén hai moitas diferencias entre a costa e o interior. No libro tamén marco un momento que era chegar ás vacacións de verano e ir á praia, pois non sei, ou a Fozo do outro lado, parecía que outro mundo. Quer dizer, eu tardei moito en subirme nun barco, por exemplo. Sou igual un rapaz de Ribeira, pois, mírate como abarca o tren, dice, pero, sin embargo, pois, vas collendo conciencia dunhas cousas e vas perdendo outras, non? Creo que iso é importante. Falo no libro tamén da familia do Caurel, non? Que me parece importante, como a día de hoxe necesitan dispoñer de varias horas só para poder ir facer deporte, neste caso a Becerreá, non? Entón, a día de hoxe o deporte a esa familia probablemente lle sirva para botar esa hora pais e fillos charlando ou aproveitando para socializar entre eles ou para que o núcleo familiar este máis outros igual non nos vemos en todo o día, non? Pero eles aproveitan ese momento deportivo para estar xuntos. Eso é importante. Hai unha idea sobre a que falas ao principio do libro, pero que sobrevoa todas as páxinas, non? Que é o momento en que ti te decatas de que o deporte, antes que un fenómeno físico, un fenómeno social. Isto que supón? O que é importante para ti? Hai un momento no que me dou conta de que o deporte é un fenómeno social e é no momento en que alrededor dun campo de fútbol hai máis xente que non funeral. Entón aí sí que me dou conta de que o deporte xa non é só correr detrás da pelota, é que o deporte é socializar porque sigue moita xente. Non só como momento de lecer ou como momento de botar un tempo distraído, non, é que é onde vamos a socializar, é onde vamos a charlar co veciño, é onde vemos que está sacando un córner o panadeiro, é onde vemos que vai correndo no coche do slalom o meu veciño da aldea. Quer dizer, ao final acabas vendo a un fogo dentro do propio deporte, non? Entón, obviamente, aí xa te das conta de que non é só por benestar e por salud, senón que o faz para poder integrarte dentro dun grupo, para sentirte un pouco útil, non? Porque igual hai xente que ten dificultad nese aspecto, o deporte vai axudar, sen dúbida. No libro contas como nos anos 80 e 90 na comarca, no deporte de base en xeral, non? Pero centrándonos na Ulloa, había máis deportes e que logo o fútbol foi como impoñéndose casi como deporte único, como monocúltico, non como eucalipto na costa en Galicia. Falabas antes do carácter homoxéneo, non? Que ten o deporte actual por esa preponderancia do fútbol profesional como modelo, ademais, non? Por que? Mira, cando eu iba ao colexo, non vexo moitas xeracións, digamos, detrás da miña, non? Pero cando iba ao colexo, había unha cousa que era o deporte escolar. O deporte escolar era magnífico, porque tú chegabas ali e dicías, a ver, que teño aquí? Teño fútbol sala, teño campo a través, teño tenis de mesa, teño ajedrez, teño, non sei, aquí non había moito máis, pero bueno, supoño que en outros sitios, en Chantada, por exemplo, había tamén baloncesto. Quer dizer, tiñas unha que moitos ao final acabábamos apuntando a todo, que íbamos a todas as cousas, pero bueno, que tiñas un poquinho máis de poder de decisión, nese aspecto.
Que pasou? Que eso foi evolucionando a que o deporte fora saindo da escola meténdose en clubs ou en outras entidades, non? Entonces, eso fai que non deixe de ser de todo xénero, non? Porque ao final o club ou a asociación que sea máis poderosa acabará por levarse a xente para o seu traballo. Entón, eu creo que ese é un pouquiño o debe que temos, non? Que o deporte escolar non este tan vivo como estaba desde aquel. De verdad que o deporte escolar eu vivino sendo neno logo, sendo un participante, despois vivino como adestrador tamén de colexo, de verdad que non ten nada que ver co que podes vivir agora mesmo, porque, non sei, eso de, supoño que, bueno, que nos, por exemplo, en Antas para nos era un hecho histórico vir aquí a xogar a Monterroso. Quer dizer, eso era tremendo. E despois en Monterroso era o derbi da Ribera de Baixo. Claro, pero é que eso desapareceu completamente. Ao final, eu creo que agora o deporte chegou a unha especialización tal que eu estou vendo aí a Mario que igual dentro de uns meses xa empezan na escola deportiva. Claro, pero é que cando teña 20 anos levará 20 anos xogando. É igual, seguro. O abandono que pode haber nun deporte que comezas con 4 anos, claro, se acabas tendo 40, pois levas 36 anos facendo o mesmo. Entón, ese é máis probable que os nenos vayan abandonando a práctica deportiva porque empezan a súa especialización moi pronto. Entón, si o modelo antigo que tiñamos de deporte escolar permitíaxe disfrutar de varios deportes, tocar varios paus, ir decidindo que che podía gustar máis, o abandono iba a ser moito menor. E, de feito, os que ainda estamos por aí en equipos e por aí, estamos vendo que ao final a nosa que eu ainda lle pongo unhas patadas a pelota onde mesmo sábado, e teño 40 anos, e sin embargo igual a un de 17 ou de 18 horas dias non lle apetece. Entón, ainda seguimos xogando os que nacemos no final dos 70 e, sin embargo, os que nacemos nos 2000, pois abandonan. Que pasou? Que nós vimos criados en outra cultura deportiva e agora están criados en outra. O Mario do que fala ten 3 anos e alguén está dedicado ao libro, por certo. No libro hai moitas historias sobre o deporte mundial e sobre todas que a mí me interesan máis, non? Que son as relativas ao deporte na Ulloa. E quería te preguntar por un par delas, non? A primeira cando falas do pioneiro que foi aquí o fútbol feminino, fútbol sala, concretamente, onde se montou o equipo antes que noutros lugares de rapazas e que ademais que xogaron moito e ganaron e era un bo equipo. Porque aquí en Monterroso, ademais, non especificamente. Por que? Como naceu ese equipo? É que precisamente naceu ou tuvo a súa, digamos, a súa semilla no propio deporte escolar, porque ese equipo naceu do Instituto de Monterroso, grazas a un profesor que daquelas tiñamos, que agora xa non está entre nós, de educación física, Penín, que por medio da asociación de pais foi creando esa idea que ele tivo naquele momento e foi xerme do deporte escolar daquela. Quero dicir, parecería moi complicado que eso salise actualmente polo que che dicen, porque eu creo que o deporte saiu da escola. E ese equipo femenino saiu da escola. Entón, perdurou no tempo tanto que algunhas ainda están xogando agora neste caso no Antas, que é o referente que temos de fútbol femenino na comarca. Entón, eu creo que perdurou no tempo porque saiu da escola. Na nosa comarca fomos pioneiros en iso, pero fomos pioneiros en moitas cousas. De feito, na nosa comarca, que creo que somos como 10.000 habitantes ou así, entre os tres concellos non somos máis, temos 30 equipos de categorías varias, pero 30 equipos de fútbol en 3 concellos con 10.000 persoas. Claro, porque na comarca de Chantada non os ten, na comarca do Deza non os ten, na comarca de Tarrachá non os ten. Entón, que pasa? Que somos
diferentes. Non, eu creo que aquí houve xente que fixo moi ben as cousas antes, non? Que nos foi inculcando desde a escola, non? Ou desde as asociacións de pais, ou desde onde fose, e creo que continuamos moitos de xeneracións pasadas, fomos arrastrando as xeneracións anteriores, estamos perdurando no tempo, e na comarca notase que o deporte sigue vivo, porque xa non é só o fútbol, porque aquí automobilismo, hai club de ciclismo, hai club de atletismo. Ao final somos capaces de manter un pouquiño, non moito, pero un pouquiño, esa diversidade deportiva que noutras comarcas non foron capaces. Eu creo que é porque continuamos co xerme que saímos da escola. Hai outra historia, non, que está moi relacionada con toda esta idea, non, do deporte como fenómeno social, e é cando mencionas a primeira persoa refuxiada de guerra neste caso, que se convertiu en xogadora da SD Monterroso, non, que é Bouba Cissé. Si sabes algo máis desta historia, non? A min o deporte ensinoume a crueldade da guerra. Quero dicir, cando a miña cultura, unha vez máis o deporte é sanador nese aspecto, eu creo que, non sei, creo que non tardou nin 6 meses en debutar un dos refuxiados no equipo do Monterroso, neste caso o Cuba, non? Entón, que máis lle podemos pedir ao deporte? Algo que nin os políticos poden facer, podo facer o deporte, que é integrar a unha persoa que ven escapando dunha guerra, igual que pasou con eses bosnianos de Mostar, ou igual que pasou cos ucranianos do Girona, ou igual que pasou cos yugoslavos do Breogán. Outro día ainda houve unha anécdota que era, xogador do Breogán, que era Perasovic, que era un xogador que viña de Yugoslavia, que viña, entre comillas, escapado, e que, imagínate, o mellor xogador da Liga Yugoslava soltaba na Fonte do Rancho, que era precisamente onde vivía, non? Empezar a convivir nos principios dos 90, imagínate, un xogador yugoslavo, ni papa de español, e xa digamos de galego, que entendo que a cidade era máis ben galego que castelano, non? Imagínate, 2 metros 2 centímetros, escolta, ali, un chándal que lle quedaría pequeno, tendo que ir á carnicería ou ao supermercado ou tal. Bueno, pois era un choque que ao final levou a que en escasos 2 meses Perasovic convirtiuse nun ídolo en Lugo. Supoño que un pouco tamén polo agarimo de ser un refuxiado de guerra, neste caso. Non era un refuxiado en sí, pero sí que era unha persoa que usou o choque para escapar do seu país. Entón, pois, neste caso, a Buba pasou algo similar. Entón, eso que che indica, pois, que riqueza ten máis un pobo que consiga abrazar a calquera que veña. En este caso, pois, o deporte conseguiu. Nese sentido, o comunicado que sacara ese de Monterroso, non, cando chegaron as persoas refugiadas, foi exemplar, non? Tivo moitísima repercusión en toda Galicia, pero tamén no Estado, non? Vou ter un par de preguntas máis, que logo igual podemos abrir un turno para o público, se quere preguntar. Son as máis polémicas. Hai un momento no libro que dis que notas, isto é unha cita literal, falta de relevo e pouca puxanza das novas xeracións no deporte afeccionado. Supoño que aquí hai novas xeracións. Por que? Por que dis? Que crees que... Bueno, hai moitos factores, non? Supoño que... falase moito das pantallas e de que estamos sobreestimulados, non? Que ao final a xente costalle sair a facer deporte ou centrase máis en estar vendo a tele ou xogar a videoconsola ou tal. Eu resístome a creer que sea ese o motivo, pero eu creo que as novas xeracións non... É que eu pintei o campo de fútbol, a cama con maquinillo, sabes? Entón eu sei o que costa manter vivo eso, eu sei o que costa arreglar a bicicleta, sei o que... Entón, eu creo que igual, como, non sei se como escola ou como
administración ou como directamente como pais non somos capaces de crear unhas novas xeracións con sacrificio. Entonces, o deporte é todo moi bonito, estamos falando de que socializas, de que acollemos moi ben a xente refugiada e tal, pero o deporte ao final é sacrificio. Quero dicir, se non eres capaz de ter un pelín de sufrimento, non tal. E hai xente que non... Eu creo que as novas xeracións teñen o umbral do dolor un poquinho baixo. Polémica, afirmación. Entón creo que sí, que lles costa manter un... Bueno, que se cansan pronto, das cousas en xeral. Entón, pois, cara, que o deporte... No turno de palabra podedes contestar. Había un que decía que, bueno, que se picaba un poquinho e que estaba facendo efecto, non? Entón, si estás na bicicleta a tope e te empezan a picar as pernas, aí vas ben, sigue un poquinho máis. Pero claro, hai xente que no momento en que pica, pois para. Entón eu creo que a falta de relevo, aparte de porque quizás desde o que falamos, que desde as administracións non programan que no cole se amplía a hora de educación física, por exemplo, ou que haxa máis que igual non che gusta o fútbol e non tes outra saída, igual che mola ir a voleibol, por exemplo, non? Pois que sí, que vale, pero despois creo que tamén necesitamos ter un pouco de fortaleza. E xa para rematar, vou che pedir que elixas un deportista internacional que consideres un modelo e un deportista da comarca que consideres modelo importante para ti. Bueno, non estaba pactado, ten que improvisar. Como deportista da comarca, creo que modelos teño moitos, porque tuve moitos compañeiros, porque non sei se son o único ou non sei se seremos só dous, que, por exemplo, no fútbol acabei xogando nos 3 equipos. Entón, quero dicir, teño moitos compañeiros e xenerei moita, digamos, moita relación con todos, non? De feito é que a veces ainda vas, non sei, por decir a Castro Verde ou a Baleira, e ves ali a un señor nunha terraza e dices, pero ese xogaba no Baleira, ou ese xogaba, sabes? Ao final, xa non é só a relación que falas cos daqui, senón que ao final conoces todo o mundo. Entón, eu creo que, para mí, o modelo da comarca non me parece que sea ninguén que chegase a, non sei que, por exemplo, Carlos de Antas, non? Chegou a xogar en Primeira División, Pablo Antas chegou a xogar tamén en Segunda División B, ou, bueno, falamos de Domínguez, non? O xogador de anos dos 80, que tamén chegou a xogar en Primeira División, pero ao final eu creo que un modelo comarcal pois tamén son calquera dos actuales que sigue unha vez máis pintando o campo, abrindo a porta, cobrando na cantina, non? Esos son os modelos que debemos a seguir, porque ao final a Primeira División non é moi fácil chegar, entón é mellor desfrutar cas cousiñas pequenas e leválo así. Despois, en canto un pouco xa a esfera global, houve un xogador, bueno, non sei se coñecedes a Manu Tebol, que era un xogador de básquet, o xogador máis alto, o segundo xogador máis alto da NBA, de toda a historia, que acabou arruinado por financiar que a súa comunidade ou o seu povo fose independente, tuvese poder de decisión, e cando non tiña ni un duro, e cando a enfermedad acabou con ele, non pudo ver como Sudán do Sur se independizou e é o país, digamos, máis novo, non? Que temos ahora mismo no planeta, non? O estado máis novo que hai, que se creou, se non recordo mal, no 2012, e non o pudo ver. Un Dinka, que é o nome da tribu, que soltaron en Estados Unidos, ni máis ni menos, que tiña que conducir desde o asiento de atrás. Tuvo que sacar o asiento do conductor e conducir desde atrás para chegar aos pedales,
Sí, que medía 2,20... 2,23, se non recordo mal, 2,23. O primeiro mate que fixo rompeu a dentadura, porque lle pegou ca canasta da... Quero dicir, é unha historia, bueno, sí, recomendo que o vexamos. Non tiña nin idea de idioma, nin de nada, por saber non sabía nin xogar ao baloncesto, ficharon porque era alto. Sí. Foi aprendendo a xogar ao baloncesto despois, claro, dedicábase a meter tapós, era o único que era o seu fuerte, sigue sendo un dos máximos taponadores da NBA. Entón, para min é un modelo ese, non? O ciclista Bartali que intentaba salvar os xudios da guerra, non? Bueno, ese tipo de deportistas creo que teñen un valor máis alá de copas e trofeos. Moi ben, pois, se parece, podemos abrir Sí. a preguntar, intervir ou rebater. Bueno, por la mesa podemos preguntar tamén. Tamén. Hai un concepto a min que me chama a atención, que é o concepto de comarca. Lo digo porque, bueno, políticamente un concepto que se manexeu moito. Don Manuel Fraga defendeu as comarcas, agora a política é todo o contrario, que desaparezca. E non sempre foi así, ese concepto de comarca non sempre houve. Agora sei que na comarca do Ulloa ese concepto de comarca do Ulloa. O deporte contribuiu ou ao contrario? O deporte veías como deporte da Ulloa, da comarca da Ulloa, ou simplemente deporte de Monterroso, deporte de Antas? Houve esa idea de comarca ou contribuiu o deporte a fortalecer o concepto de comarca? O deporte foi moi localista sempre. De feito, sigue o sendo, non? Falamos antes de que existen escolas deportivas, por exemplo, nos tres concellos, non hai ninguna que sea única, pero, sin embargo, sí que fomos capaces, os propios deportistas, non? De integrar a todo o mundo, non? Entón, quizás somos rivais deportivos, pero o deporte fixonos ser compañeiros de vida, non? Porque ao final, pois eso que dixen, si eu que me caracterizaba por ser máis ben dos malos e non dos bons, xogando, digo, se puden facer, puden estar a gusto en calquera dos tres lugares, que hai máis comarcal que iso, non? Entón, como a min, pois outros moitos que foron de un para outro, ou de outro para un. Entón, nese aspecto sí que somos, digamos, unificadores, non? Pero despois, a hora de que sirve o árbitro, aí non hai comarca. De feito, falo unha cousa curiosa no libro, que é que quizás os que sodes máis futboleros, quizás sempre estamos pendientes, non, de que xoga o Antas con Monterroso co Palas ou o Palas co Antas. Non sei se se chama efecto Mandela, ou creo que é efecto Mandela, non? Que parecenos que é algo moi habitual, eso, que xogan os tres entre eles, e, sin embargo, se vedes no libro, na historia e tamén nas acotacións, digamos. Se o vedes, é algo que só sucedeu 3 veces na historia. Só en 3 temporadas estuveron os tres na mesma. E, sin embargo, é algo que nos damos como... O Monterroso Pantas xogou 1000 veces, e o Palas tamén outras 1000 veces. E non é algo tan común, pero, sin embargo, é algo que temos tan... Visualizamos xa o calendario, según sale, para saber cando é ese día, temos tan común, pero non é. Solo 3 veces na historia pasou. Entón, nese aspecto, pois, imagínate, non? Si no imaginario común queda como algo habitual e non é, pois eso é que é importante, non? Entón, para nós é moi importante que a comarca este unida fora do campo. Dentro do campo é máis complicado, pero eu creo que o importante é fora. Bueno, se alguén ten alguna pregunta, Bueno, A ver, escoitase tamén. Escoitase, sí. Na túa excursión acordanza polo rural galego, que xa non existe,
topaches algo que se pode considerar autóctono, identitario no deporte, que Galicia rural deixou unha pegada por aí na cultura, ou estamos totalmente dominados pola globalización, o baloncesto e o fútbol? Quedou algo por aí que se poda considerar propio do rural, do deporte? Hai algún resquicio que queda da práctica? Creo que o único resquicio que nos pode diferenciar un pouquiño dos demais, falaba antes con Dani, eu creo que é o poder do deporte femenino. Creo que igual non é algo que sea moi único non é, porque hai máis, pero sí que somos pioneiros en que no tema do deporte femenino. O deporte femenino eu incluíme, non? Porque creo que só estaba visualizado nos Xogos Olímpicos. Era moi complicado nos medios de comunicación que se fixeran eco de ninguna competición femenina, non? Era algo reservado pues, para os Xogos Olímpicos ou para algunha tenista que, no tenis sempre tal. Sin embargo, aquí fomos capaces de facelo, non? O rural creo que sempre lle deu poder a muller nese aspecto, non? Pero quizás máis que no urbano. É moi complicado atopar equipos femeninos que duren no tempo nas cidades, algo curioso, non? E, sin embargo, en Burela sigue vivo despois de moitos anos, non? É algo que non foron capaces de facer nas cidades. Entón, se hai algo que a mí me parece que sobrevive no tempo máis en outros lugares, é a presencia da muller no deporte. Ainda que non sea un deporte, digamos, único. Quero dicir, aquí non somos de billar, por exemplo, que sí que teño compañeros hacia a costa ou así, que xogan moito a billarda ou ese tipo de deportes tradicionais que foron quedando. Aquí non. Ben, é verdad que non me sona ningún outro lugar onde haxa un campo municipal de petanca, por exemplo. E algo tamén que foi perdurando no tempo é que ten unha medialidade bastante alta para os xogadores. Entón, neso tamén fomos un pouquiño, non sei se pioneiros, pero sí que fomos capaces de manter esa tradición que para min é rural é un deporte bastante antigo, entón, nese aspecto, pois tamén. Pero se alguén máis quere intervir. Bueno, daríamos por finalizado o acto, pero é que temos un anexo acto. Sei que non queda moi bonito, pero é que por problemas da senda temos que facer outra cousa maiores, con permiso de Brais, por suposto. Brais además ten ese espírito deportivo que nos permite pasar alta. Unha persoa generosa. É un tema que ten que ver co instituto, non ten que ver con esta presentación, pero sí ten que ver co presentador. É dicir, en setembro do ano pasado, en 2025, o Instituto de Estudios Ulloans nomeou socios honorarios a dúas persoas, a fotógrafa Mari Quintero e ao poeta Daniel Salgado. Daniel é unha persoa fundamental para o Instituto, foi os piares do Instituto porque foi o que fundou dirixiu a revista, o noso boletín, Cairón. Foi el mesmo quen lle puso o nome. El e Alonso Montero, Jesús Alonso Montero, recentemente falecido, foron os dous responsables dese nome de Cairón. Como saben, Cairón é o nome que lle puso, a palabra que o poeta Lorenzo Varela ofreceu aos liberadores, ao exército aliado, cando liberou París da ocupación nazi. O famoso poema que dixo que non tiña nada que ofrecerles, agasallaba con unha palabra, Cairón. Por
tanto, un símbolo daquelas ingenuamente pensábase que o fascismo estaba derrotado. Vemos que non é así, depois de 100 anos a cousa está bastante negra, pero Cairón sí foi un símbolo de loita e de esperanza, sobre todo. Bueno, Daniel, no primer editorial no número 1, decía outra cousa máis, que Cairón era tamén a utopía, que daba outra dimensión a esa palabra. Pero certo é que el non solamente dirixiu a revista, fixo o diseño, entre que o diseño foi executado por Numax, esa conxunción de tradicional e moderno, elevou a revista a ser coñecida a nivel de toda Galicia. Hai críticas moi boas de escritores, hubo 2 presidentes da Real Academia que fixeron unha crítica moi boa de Cairón como revista, non un número en concreto. Un foi Méndez Farrín, foi o primeiro artigo que se publicou sobre Cairón, o segundo e o terceiro foron de Alonso Montero, despois hubo tamén de Ramón Nicolás, fixo outro artigo tamén con loanzas da revista, que máis Valcárcel, Xulio Valcárcel, tamén un par de artigos, Xosé Lois, o escritor de Chantada. Hubo moitos escritores que puxeron manifesto o traballo realmente a revista e o traballo de Daniel. Foi el quen realmente a alma da revista e quen marcou as liñas editoriais, quen marcou o rumbo a seguir. Deixou a revista agora por cuestións de traballo, pero foron 8 números importantes, porque na historia das revistas da hemeroteca creanse revistas, pero duran pouco tempo. Hai moitas que duraron un exemplar, 2 números, pero esta durou e xa está encaminada totalmente. Por iso, para nos é importantísimo o traballo que desempeñou aquí. Curiosamente, eu escoitei máis dunha vez que o Instituto non ten moita relación con Monterroso. Curiosamente, non solamente temos a sede de Monterroso aquí detrás, cedida polo Concello, sino que os 4 socios honorarios do Instituto, os 4 socios honorarios son de Monterroso. O primeiro foi Don Carlos, o cura que tiña un museo. O segundo socio honorario foi don Xosé Alonso Montero, vinculado a Monterroso porque foi o promotor da obra de Lorenzo Varela. O tercer socio, Mari Quintero, casado con Pepe Álvarez de Cumbraos, e o cuarto, monterrosino, Daniel Salgado. Por tanto, yo sí presentamos un libro de Monterroso, xa casi de Monterroso, non sei se podemos dicir que é de Monterroso ou non, pero bueno, de Monterroso de Besaires. É dicir, que temos moita relación con Monterroso. No Instituto, desde logo, damos as gracias a Daniel, ahora que deixou a dirección de Cairón, nomeámoslo, xa digo, socio de honor. Agradecemosle enormemente todo o traballo. El estivo apoiando o Instituto nos momentos bons, e máis doado a apoiar sempre, tamén nos difíciles. Agradecese máis cando estás en dificultades e tes o apoio. Por tanto, o simplemente era entregarse o diploma que non lle entregamos hai uns días e como non hai maneira de pillarlo. E dicimos, bueno, por fin o collemos en Monterroso con unha presentación, simplemente entregarlo. É un diploma moi pequeniño, moi pouca cousa, pero tamén a asociación é pouca cousa, pero en ela vai o noso agradecemento e todo o afecto que temos. Daniel, xa eres socio de honor, será. Quería dar as grazas, como Brais pensa do deporte, non? Que é un fenómeno social, é algo colectivo que só colectivo ten sentido, pero en realidad é como a existencia humana, non só se nos axudamos uns aos outros, ten sentido. Pois o mesmo foi Cairón, o mesmo Instituto de Estudos da Ulloa. Supoño que agora Brais tamén está disposto a asinar libros, bueno, e a vendelos tamén, porque eu penso que tamén estou sempre a vender, así que non o teña, que aproveite, que lle botará unha rúbrica. Este libro moi recomendable, se non o dixemos xa. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias.